Ok, Google, siguiente canción. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Benvidos. ¿Qué tal, Ides? Hola, Guillermo. Hola, Arancha. Hola, Pablo. Hola, Mercedes. Bueno, vamos entrando por aí. Estamos aquí con musiquiña de Milladoiro, De vez en cando non está mal, Hola, ¿qué tal, Bruno? ¿Cómo estamos? Bueno, estamos aquí, así tivemos descanso mediodía deste Comer e Falar Live porque, como sabedes, o mediodía do domingo toca radio, vale? Toca Comer e Falar en Si Radio de Galicia, que hoxe o que fixemos foi un poquinho de repaso do que foi esta semana do Comer e Falar Live e escoitamos un poquinho, pois, precisamente, pois, a charla que tiñamos con Fran Cañotas outro día, esas mensaxes de optimismo que nos transmitía a nosa querida Isabel Pichel. Hola, Olga. Que tal, Mercedes? Como estamos? Hombre, don Víctor, agora falamos. Bueno, hoxe temos un programa pois, bueno, para min especial, porque todos estos desta semana foron moi especiais, non? Porque a maioría que pasaron por aquí son todos amigos, xente a que quero moito demais, e o que pasa moito cos amigos que temos hoxe, precisamente. Hola, María, que tal? Que temos hoxe no programa, non? Porque imaxamos unha terra que eu quero especialmente, que é Tribes, que foi un Tribes, bueno, toda a terra de Tribes, non? Toda a terra de Manzaneda, Chandrexa, Vilariño, bueno, toda esa terra maravillosa da montaña de Ourense, que fun descubrindo nestes últimos 2 anos. Hola, Miguel, que tal? E a verdade que é máis que un descubrimento pola súa xente, polas súas paisaxes, polas súas historias, por todo o que ali hai, pero especialmente sí que é certo que pola súa xente, non? Pola xente que tiven a oportunidade de conocer ali, que abriron os ollos a unha terra que, insisto, eu descoñecía, e a verdade é que foi maravilloso, non? E hoxe queríamos precisamente darlle ese protagonismo a esa terra, non? Xa que faremos un percorrido por toda Galicia, por moitas persoas, non? E moitos amigos, pero bueno, a min apetecíame moito comezar neste caso por Tribes, e sobre todo con este señor que imos a chamar agora mesmo, non? Todo isto que vos falo. Hola, Nan, que tal? Como estamos? Dende Argentina. Por Tribes. E sobre todo Anxo, baixalle volumen o live. Todo isto que vos falo. Nan, que tal? Como estamos? Dende Argentina. Hola, Anxo. Que pasa? Non te vemos. Me cago en la hoz. Non me vedes? Non te vemos agora mesmo, non sei que pasa. A ver, ahora parece que sí. Que pasa? É unha pena no que quedan os corpos e as mentes de verdade. Anxo, que mira que a tempada de neve xa pasou, No, isto é para o coronavirus. Estás lle dando... Ves, isto gustame esta actitud. Está lle dando uso a roupa que non pode usar, lle está dando uso de verdade. Non sei se serei capaz de facerche... Non sei se serei capaz de facerche entrevista así, Bueno, don Anxo, don Anxo, calquera que vaya a Tribes e pregunte por Anxo vai fastidiado. Hai que preguntar por Angelito. Como está Angelito? Estamos resistiendo. Bueno, a verdade é que unha das cousas máis maravillosas que tenho... Ti non te preocupes, vasme ver así nunha esquiniña, ves a miña cociña de fondo, pero para que nos poidan ver a todos dende o Facebook Live, teño que poñerme así de lado, vale?
Decía Anxo que o mellor que temos, eu creo que, sobre todo os galegos, é a nosa retranca e o noso humor, verdad? É que os galegos somos a hostia. Non temos outra palabra, somos a hostia, somos alegres, somos divertidos, sabemos sacar a parte boa de algo malo. E aquí estamos sacando a parte boa, mira, é o que hai, mira, non nos queda outra, temos que luchar, e é o máis bonito que hai. Oye, Anxo, falábamos con os dous antes, cando estábamos facendo probas para esta conexión, non? Decías que, bueno, nos pasou a moitos, non? Pero ti que tes asumido pois toda a actividade, evidentemente, que facedes aí, que é unha actividade frenética, que para facer todo o que faz tes que estar dun lado para outro, e decías que claro, pasou dun día para outro desa actividade frenética a completamente o contrario, non? Eso foi, a ver, que cada un evidentemente ten as súas, vale? Pero no teu caso, eso foi un petardazo, non? Horrible, das peores cousas que me van pasar na miña vida. Pasar de non parar, de levantarte a mañá, preparar a comida, a tarde buscar material, que se vas ao peixe, que se vas a buscar por marisco, que se vas a buscar algo que a Trives non che sirve, porque digo que estamos no cu do mundo, pero é o máis bonito que temos. Pero pasamos dun día para outro, meternos en casa, non nos deixan salir, o corpo pois leva unha hostia moi grande. Pasa de estar relajado a estar nunha tensión que dice, que pasa aquí? Que pasou? Donde está Anxo que non estaba? Donde... Pois ese é o problema. E todo eso engadirlle, por suposto, pois as preocupacións comuns que temos todos, non? A nosa saúde, a saúde dos nosos... Tiñamos varios banquetes, tiñamos o hostal cheo, tiñamos pois unha boa temporada de traballo que estaba sendo para nós, unha moi boa temporada de traballo, e pasa de ter unha moi boa temporada de traballo a ter que dicir a xente que non veña a traballar. É moi duro, moi duro. Xente que leva na empresa máis que a mí. Sí, é o que te iba a decir, porque, claro, eu decía que unha das preocupacións tamén que tiñas na túa cabeza, como nos pasa a todos tamén, é que non olvidemos que sodes unha empresa familiar, unha empresa na que traballades toda a familia na cociña, e na que neste caso xa os teus pais incluso están en factor de risco, non? Por diferentes e variadas cuestións, non? Entón esa preocupación incluso pasa por riba de todas, non? Claro, nos como te diría, nos decidimos pechar o jueves porque eu salín a Trives e parecía o mes de agosto, parecía que estábamos no mes de agosto, unha cantidad de xente desorbitada que dices tú, de onde sale a xente? E xa non é por eso, por o factor de riesgo dos meus pais, son maiores, o meu pai ten problemas de corazón, ten problemas de aquí, de lá, decidimos pechar. Por suerte tuvemos unha boa resposta de todo o concello, de todo o povo, foi dicir nos os viernes que pecháramos e todo o resto da hostelería de Trives pechou, que eso sí que sin mandar pechar. Sí. Sin ainda ter o decreto de pechar, a hostelería do pueblo pechou. E eso, mira, cada un traballamos por a nosa conta, pero nótase que somos unidos, que nos preocupamos por noso, que non queríamos que por a nosa culpa, é o que digo eu, por a nosa culpa, que haxa máis infeccioso, que haxa... Bueno, o caso que temos que chegar a estar ben sempre. Bueno, é o que hai. É preocupante porque, para os que non o sepades, Trives é unha poboación na que, cando chega o mes de agosto, enchese de xente que, ou ben xente que emigra de Trives que volve aquí, ou incluso xente que ven de vacacións. E é curioso tamén eso, atoparse de moita xente cando va polas rúas que vos preocupaba, non? A todos os triveses, precisamente, esa sensación de que a xente que se veu de fora era un factor de risco tamén, non? Claro, era algo complicado. A ver, eu entendo eles tamén, porque eles están escapando dunha situación caótica, porque falando con xente de Madrid aquilo é caótico, a xente non sabe que facer, bueno, non sabe, agora o que saben é non salir da casa, pero claro, naquele momento decían pecho, non pecho, que fago, o
bueno, o goberno había mandado os nenos para casa, que fan os nenos solos na casa? Claro. Porque xa me dirás tú, se os pais traballan, onde deixas os nenos? A ver, por unha parte é normal, os abuelos é para Galicia, pero non era tan fácil como parecía. Pois aí está un pouco esa visión de Anxo, dende as terras de Tribes, dende a poboación de Tribes, non? Que temos ali na montaña de Ourense, bueno, pois que como podedes comprobar en todos os sitios cócense habas, non? Bueno, fabas. Era a miña Caldeiros. Efectivamente. Bueno, como sabedes, bueno, hola Nacho, hola Mariluz, vexo moita xente que se foi entrando por aí. Como sabedes, podedes facer preguntas, intentarei estar pendiente das preguntas que fagades para que non se me escape ninguna das que lle quirades facer a Anxo. Anxo é un tipo especial, é un tipo especial por moitas e variadas razóns, porque é un moi boa persoa, porque é un loitador nato, e eu nunca olvidarei o noso primeiro encontro que foi ali na porta do fórum do fórum de Coruña. En Coruña, sí, señor. Cunha pequena conversación que tivéramos previa por as redes, nunca imaginei que iba a topar un amigo como Anxo, a verdade. Lembro aquel día, sempre digolle, estiven a punto de non ir ao fórum, pero aquel día, e ese día fun. Nesta vida todo pasa por algo. Todo Sí. E absolutamente pasa por algo. Cada vez o teño máis claro, de verdade, porque aquel día foi para min o principio do que hoxe, pois a nosa amistade e as cousas que descubrín gracias a ti, non? Anxo é un tipo que lle gusta cociñar, que seguramente podría estar cociñando en moitos restaurantes de alta gastronomía, pero que decidiu estar na súa casa e defender a capa e espada o negocio familiar. Poderíamos resumilo así, non? Aínda que ti nos podes dar máis datos. Sí, a ver, o negocio familiar tira todo, pero como digo eu, a miña serriña, o meu rural, a ver, eu son tú ben sabes, moi defensor do rural. Eu non vale para vivir nunha cidade. Marchei 4 meses para Barcelona, bueno, marchei 6 e o cuarto mes, marchei 6 meses para Barcelona e o cuarto mes tuve que vir porque aquilo non era para mí. Non aguantaba máis, tío. Que pasa? Mira, aquí isto é vida, tío. Levantarte, sí. Ver a serra, levantaste, ves a serra, de noite, subes arriba, ves as estrelas. Buah, é que vou facer eu fora de aquí? Mira, están preguntándose a cousas por aí, Está Arancha preguntando, eu vou ir facendo as miñas preguntas e incorporando as vosas, vale? Ainda que despois volte o que eu estaba falando con el. Pregunta Arancha algo importante, non? É algo que evidentemente é fundamental, o que marcou en ti a figura da túa avoa, non? Eso é... A túa avoa é la viuda, non? La viuda, sí. A miña abuela foi o pilar fundamental da cociña que hoxe en día temos. Despois os meus pais, a miña irmá e eu. Pero bueno, a abuela son os primeiros sabores que claro, como eu quedábame con ela, era que me cuidaba, era que me daba a comer a merluza, que me daba a probar unha pata de cabrito, que me daba, sabes, sí. Sabores. Eso é o que marcou, claramente, non? Para o que hoxe es ti, ese cociñeiro amante da túa terra que decides que queres seguir demostrando o que se pode facer nesta serra, claro. Aquí, e que a xente veña aí, non? É importante, non? Porque nestes últimos anos, cando, por lo menos, dende que eu te coñecín, xa ti xa eras un tipo activo de narices, non? Pero, cando eu te coñecín, tiñas unha cousa clara, non? Querías que a serra, que a terra de Tribes, que a montaña de Ourense se coñecese, que se vivira, non? Eu, a partir dese momento, convertínme, dende que fun a verte, en embaixador desa terra, que eu creo que foi o que consigues con cada persoa que lle das a coñecer todo eso, non? E levas 2 anos que é unha locura, sin parar, non? De traballo, por suerte, muchísimo, pero muchísimo. Fines de semana completos, viernes, sábado, domingo, por a semana, pues
dando 80, 90 menús, días de 110, 120... E toda esta actividade que ti xeneraches gracias ás redes, gracias a conectar con xente como a min, gracias a sair nos medios, gracias a contarlle a xente todo o que facedes aí, notaches como a afluencia de xente viña xa buscando especificamente vir a coñecer a vosa cociña e vir a coñecer... Sí, por supuesto, é que é fundamental. É un dos valores de cualquier negocio, cualquier... como chamemos, negocio, actividad, cualquier cosa, o marketing puro e duro que vos facedes por nós é fundamental. Sin vos, sin o periodismo puro e duro, non podríamos chegar a enseñar tantísimas cousas como isto. Tú sabrás, naquel primer blog trip que organizamos... A que liamos, A que liamos e como sonou Tribes. Estuvo sonando Tribes, pois creo que, bueno, que estivo aí, non? Estivo claramente aí o que significou aquel blog trip. Eu creo que significou moito porque foi baixo esforzo especialmente teu de mobilizar a xente, de poñer a xente, bueno, quero aproveitar para saudar aí que fai moito tempo que non sei dela, Jesús Crespo, que anda por aí, conectado, Hostia, Jesucito, mandamos un bico, que queremos saber de ti, Témonos que poñer o día, Dille que teño unha chamada pendiente, que me olvidei del, pero con todo este tema... Bueno, pois xa estará escoitando el. Bueno, había unha pregunta aí que pode enlazar unha moi ben coa outra, non? E é que Bruno Penarnau di: Anxo, colga a receita da empanada da abuela Cabroncete. E despois o amigo Nacho Vázquez dende Alicante, un gran experto do mundo da gastronomía, que preguntaba cal é a receita familiar que con máis amor gardas. A carne mechada. A carne mechada. Carne mechada, Nacho. La carne mechada. A carne mechada, por qué? Por qué? Porque é un plato que, mira, nos levamos 75 anos abertos, pois 70 anos con nós. 70 anos? 70 anos? Bueno, eu ainda estou esperando a que me mande a recita das manitas. Hoxe tiven que facelas baixo a miña versión, pero as manitas guisadas de Hostal a Viuda é maravilloso, non? E, bueno, di por certo Jesús que él tamén te quere. Bueno, de verdad que me alegro moito de ver conectado a Jesús, por moitas cousas, porque teño moitos viaxes fixemos xuntos, Ourense, Santiago, Ourense, Jesús Diego. Estiveches xuntos en Casa Solla? No. Non chegaches a coincidir, non? No, pero, bueno, eu rupiña a cabeza para que fora para lá. Ah, sí? Contanos esa parte, a ver, contanos eso. Pois xa non me acordo moi ben como fora, os coincidíramos eu e el o segundo ano que eu estaba lá, e eu había estado o primeiro ano en Solla, e dixen, tens que ir para Solla, que en Solla cociña como de Solla ningún, e jefe de cociña como Solla ningún, vas a aprender, bueno, a hostia. A unha boda, di por aí. Ah, vale, pode ser, sí señor. Pode ser que... Fuches a currar a unha boda. Ui, Dios, como está a memoria. Sí, tío, pode ser. Pois igual, sí. Bueno, non me acordo. Pero sí. Bueno, mira. Susiño. Que cousas... E despois eu con quen dormía era con gran... Moli Potas. Outro máis. Sí. Oye, pues tú imagínate dúas locomotoras nunha habitación, sí, a ver quen roncaba máis. Non quero pensar como sería eso, mi madriña querida. Comenta Miguel González Quintela: pasou uns días en Nadal e veu axudarme desinteresadamente dende Tribes a miña casa, cargado con servilletas, marmitóns e de todo. A súa familia me axudou a cargar as sillas. O desa familia non é normal e para min si é un templo da gastronomía. Ese é Anxo. Creo que Miguel acaba de definir perfectamente o que é Anxo e a súa familia. Eu que considero a súa familia e a miña tamén, por como fun sempre tratado aí, por como me reciben sempre a min e as miñas fillas, é algo que de verdad é inaudito. O sea, sabe perfectamente Anxo o cariño que lle teño tanto a él como a súa familia,
e que son unha xente que se fan gañar ese agarimo. A mí faime gracia porque cada vez que vou aí coa miña fillas, pois Anxo xa nos ten separada a habitación, unha habitación concreta. A 306. A 306. Sí, señor. Pero, Anxo, é bonito ver como ao redor de ti a xente percibe todo isto de ti, non? É moi bonito ser de pueblo. Sí, é moi bonito ser de pueblo. A ver, Ourense é un pueblo grande, pero pueblos pequenos como os que temos, como nos que temos a suerte de vivir, que botas un berro por a ventana e faime falta pan, ou faime falta o que faga falta. E deso hai que aprender que somos personas, que as personas temos que axudarnos uns a outros durante toda a vida, que ainda me dicía antes falando con Toño Caneda. Hombre, don Toño Caneda. Sí, porque decíame, se che fa falta huevo non os compres que teño aí non sei cuántas docenas. Toño é outro tipo a estudiar, Sí. Toño Caneda de Panadería Caneda é outro tipo a estudiar e a querer moito, vos lo aseguro, Os do pueblo somos así, dixen, queres leite, tiño leite aí para parar un tren. Mira, unha pregunta, Anxo, e digo eu, si che falta leite, tes aí a Caneda, non? E tal, digo eu, si che falta viño, tamén tes quen che provea ese viño? Hombre, temos a grandísima Xiana. Espera que imos a ver si a temos ou non a temos. Imos a ver si a temos ou non a temos, porque si Anxo é de pueblo, ela é máis todavía, Non sei se a temos xa por aí. Xiana, a ver si nos aparece por aí. Estamos la chamando todavía. Xiana... No, a ver, está por aí Xiana. Aí vai. Aí está. Que tal, Xiana, como estás? Ben. Xiana Domínguez. De Adega Chao do Couso. Que hoxe estaba... Pintou os morros e todo para salir da antena en directo. Pintou os morros. É que agora teño tempo. Entonces, xa pintura. Pintou os morros. O resto das veces non teño tempo, pero hoxe... E iso que estaba dubidando antes si poñer a bata ou non, Sí, quiteina, joder. Pero teño a parte da baixa do pijama e as zapatillas. Arreglime de arriba. Bueno, quería incorporar a Xiana a esta conversa, a este mismo ritmo, porque eu non sei, pero creo que non me equivoco se digo que Anxo, das primeiras persoas que me presentou despois en Tribes, foi a Xiana, non, Anxo? Pois, posiblemente. A Xiana... Formos Xiana... Reme... Sí. Reme... E Caneda. E despois a Caneda. E a Genor. O sea, nesa orden, e, o sea, si xa me tiña conquistado prácticamente Anxo, no momento que coñecín a Xiana, entendín todavía moito máis o sentimento de ser desa terra, non? E Xiana é desas mulleres que o demostra cada día. Non sei se ese volumen de fondo, se é que está subindo o like. Escoitáchesme, Xiana? Sí, a ti sí. Decía eu que... O Angelito non todo moi ben e non o vexo, pero... Bueno. Decía eu que se Angelito é de pueblo, de Tribes, ti ainda es máis, non? Sí, claro. Perdona, eu son da aldea, a 1,5 km de Tribes. Que é onde estou pasando a cuarentena, por cierto. Estás en Tribes, non? No, estou en Sanfiz, na casa dos meus pais. En Sanfiz, efectivamente, en Sanfiz. Espera, estou, como dixen Xiana, estou comentando as cousas que vai dicindo a xente por aquí. A ver, Conchi, agora todo como na tele, por arriba monísimos e abaixo o pantalón do pixama. E decía por aquí tamén, bueno, Pablo Sobrado, que di que todo Tribes é entrañable, Anxo, Xiana, Panadería Caneda, Isabel, Rem, etc. Moitas gracias a todos, grandes profesionais. Gracias. Lle preguntaba a Anxo... Citamente que... lle preguntaba a Anxo, e che pregunto a ti, non? Joder, que sentides o ver todo o cariño que vos teñen?
Pois que vamos a sentir? Alegría e emoción. Dades vos conta, non? Quero decir, o sea, toda a xente que vos coñece e que vos fomos coñecendo pensamos eso, non? Que tedes a xente de Tribes para conseguir isto? Bueno, non o sei o que temos. Supoño que sabemos transmitir moi ben o amor que lle temos á terra e o cariño. E o cariño que lle temos á xente. Sabemos devolver moi ben, pois eso, o cariño. E ser de pueblo, pois xa sabes, cando eres de pueblo, pois dalo todo, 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 todo. Entonces a xente a veces pois, tamén sabe devolvercho. E ti, Anxo? Ser de pueblo é la hostia. Bueno, decirvos que Sí. Xiana, os que non a coñezades, é unha... Como é? Como se define? Viticultora, adegueira, que eres? Ou pirada de la vida, Pirada, pero... pirada, non, pero viticultora, bodegueira. pirada tamén, pero ademais é viticultora e adegueira, que tamén poido perfectamente facer outro tipo de traballos noutro, en calquer sitio de Galicia ou de España, pero decidiu tamén quedarse na adega e manter vivo esa historia que tiñas entre cella e cella, non? Sí. Contanos Sí. un pouquiño a túa historia. Pero... Pois eu, bueno, a min veume de herencia. A bodega montaron aos meus pais, despois o meu pai diagnosticaronlle unha enfermedade generativa, jubilouse, e quedeime eu aquí, encantada de la vida. A verdade é que agora, se me tuvera que ir a outro lado, non o pasaría ben. Vivo ben aquí, encántame. De todos modos, o tema de facer viño e de cultivar viñas ten días duros, Sí, ten días duros, pero tamén os ten moi bons, O sea que... Vedes, Sempre procuro quedarme cos bons e olvidarme dos malos, entonces, bueno, o balance é positivo. Vou facer unha pregunta máis técnica tal vez, pero sí é certo que nesta situación na que estamos o traballo propio da viña que tocaría facer como se pode facer estes días? Podedes facer ou non podedes? Que pode ocorrer con isto? A ver, eu viñenme pa aquí por unha situación familiar, porque a miña abuela non está ben, entonces en vez de andar subindo e baixando co coche para arriba e para baixo, pois decidín instalarme aquí para axudarlle máis aos meus pais. E o meu traballo, bueno, esta casa, pa parte de abaixo non hai veciños, e pa parte de arriba están a 300 metros, e pa baixo está o meu traballo. Entonces eu traballo sola, non teño problema de contacto con naide. Ajá. Entonces os traballos que non poden esperar estou nos facendo. Por exemplo, tiña pensado embotellar esta semana o Xiana, teño todo, o viño preparado, botellas, etiquetas, contra etiquetas, todo, pero non o podo embotellar porque temos que ser varias personas e non se cumplen a distancia de seguridade. Entonces, pois eso fareino cando isto pase. Anxo, pero hai traballos máis. Olvídate, Hai traballos nas viñas que non me poden esperar. E sería perder o traballo deste ano e do ano que ven, o sea... Anxo, olvídate, non hai Xiana, No, levamos en Xiana ou máis tempo. No, perdona, o primer día que se poda salir da casa, embotello. Aí está. Sí me gusta. Vámonos celebrar con Xiana. Ese é unha muller con carácter, como ten que ser. Xiana, claro, e se queredes celebrarlo con Xiana, solamente podedes ir a celebrarlo a Tribes. Eu creo que isto é unha estrategia que teñen montada tanto Xiana como Anxo para que a xente vaya a Tribes. Se queres probar o viño de Xiana, tes que ir alá. Non hai outra forma, non? No. Bueno, no. En este programa tamén poñemos música, sabedes, non? Non sei se sabedes, Dios, teño un mosquito por aquí. Xa non o teño. Isto... Meu cancha pomos unha mosca, carallo. Bueno, decía, a ver, tócache escoller unha canción, Anxo. Unha das cousas que poñas para traballar mentre estás na cociña. A ver, pídeme algo. Mira, chamase, gusta moito, Blue, de Eiffel 65. Espera, que vou falar ca señora esta, Un momentiño, Ok, Google.
Ponme Blue de Eiffel 65. De acuerdo, Blue Dabadi Ice Pop Radio Edit de Eiffel 65. Te lo pongo en YouTube Music. Me lo pones. A bailar todos un ratillo, venga. About a little guy that lives in a blue world, and all day and all night, and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen. I'm blue, I'm indeed, I'm died, I'm indeed, I'm died, I'm indeed, I'm died, I'm indeed, I'm died, I'm indeed, I'm died. Bueno, vou a facer agora unha cousa que non fixen estes días todavía, porque ata agora solamente como moito estaban dous na conversación, e non sei o que vai pasar agora mesmo, non? Pero vou incorporar, porque claro, se hai dúas persoas con... Ui, tedes por aí algo que está... Tedes o live en alto, verdad? Anxo. Sí, no, xa está, xa desapareceu. Bueno, Estaba cotillando comentarios. vou a tratar de incorporar unha terceira persoa a esta conversa. Non sei que vai a pasar na pantalla. Si caben todos, si non caben todos. A ver. Eu o Angelito non o vexo, non o vi. Vexo polo móvil que o teño aquí ao lado. Ah, non o viche. Bueno, eu vou intentar incorporar a unha terceira persoa aquí. Imos a ver se hai sorte, porque creo que sí, que xa se uniu. Non sei se van a aparecer os tres aquí na pantalla ou non. Don Víctor García, por favor. Eu vexo vos a vos, pero Pero a ti non non te sei se me vemos. vedes vos a min. A ti non te vemos. No, dalle un botón que hai, teñe que dar un botón que hai no medio da pantalla cunha cámara que está tachada. Culicoa. Aí está, xa temos tres na pantalla, mi madrilla querida. Madre mía, Bueno, ahora que selección, como somos- que selección de fenómenos. Como somos 4, imos a dar un aplauso que se vai a escoitar o maestro Víctor García, por favor. Un aplauso. Bueno, xa tiña ganas de falar con este home. Por Víctor García igual non vos sona, pero os que estades moito nas redes, igual se vos digo Bicocinillas, seguro que vos sona un poquinho máis. Oye, por certo, Víctor, ti eres de Tribes tamén, non? Eu son adoptado en Tribes, eu realmente son de Manzaneda. Ah, de Manzaneda, como che de Manzaneda xa verás, Sí, eu son de Manzaneda, pero por temas de amoríos adoptaronme en Tribes hai uns anos. Que bonito es el amor. Ah. Bueno, eu quero que sepades quen é Víctor García, pero creo que primeiro vou a pedir que Anxo nos diga quen é Víctor García según él, que Xiana nos diga quen é Víctor García según ela. Empeza, Anxo. Buah, A ver. é un payaso. Pero dille algo que non sepamos nós. Claro, hombre. Mima, un puto fenómeno. Tú sabes o tipo este que tes que co que falas para mellorar platos, para presentacións, para non sei que, mándale unha foto e dice, no, eso non é así, eso non, eso falta ese Bicocinillas. Ah, ese é Bicocinilla. Un porculero, Un entonces. porculero, vale. No, chamémoslle gastroasesor. Gasto asesor. Cuidado, impresionante. Veña a darme títulos a mí. Vale, xa temos a explicación de quen é Bicocinillas segundo Anxo. Xiana, quen é Bicocinillas segundo ti? Buf. É que eu conocina no instituto. Xa fai anos, Sí. Pero bueno, despois perdémonos a pista e cando volvín a encontrar o Ilamín era influencer, o sea, e dos vos, o sea, que impresionante, bravo. Máis de 17.000. E aparte é unha persona que sempre nos axuda, que tira por isto, que se involucra, o sea que Vale. un fenómeno. Vale, e ahora, Víctor, a ver, ti quen eres, macho? A verdade que eu non son naide, pero as redes sociales quixeron
quixeron que as miñas fotos gustaran, tampouco sei moi ben por qué, porque eu cociño en casa, para a miña familia, teño fillos que veñen de aplaudir na calle, e veñen que a saludar ahora, porque como estamos todos os días de chamada... Hola. Claro, ahora cando acaba de falar. Vai poñendo a bañera con algo, veña. Eu tamén, fillo. Por supuesto. Tuven que escapar a Castellón a traballar, non fun tan valiente como estes dous que temos aquí, que apostaron por o rural, para eso hai que ter un par de huevos e ser valientes. Eu fui un pouco máis cobarde e tuven que salir a buscarme a vida, pero bueno. Bueno, pero ti profesionalmente a que te dedicas, Víctor? Eu nada que ver ca gastronomía. Eu traballo nunha central eléctrica. Nunha central eléctrica? Pero o meu tempo libre dedico yo toda a gastronomía, eso sí. Bueno, é curioso, ¿no? Porque si te dedicas a traballar nunha central eléctrica, Trives ten en Manzaneda, toda a zona, ten un presente tamén moi relacionado coa enerxía eléctrica, non? Por suposto. Pero non teño que falar moi mal de eléctrica, colle marchar. Non é un problema. El tocolle marchar. Pero... Sabes, sempre hai un tolo que ten que marchar. Non podes falar mal das eléctricas, pero Anxo sí, ten toda a razón. Ten toda a razón, non? A gusto que non salir. Bueno, pero isto da cociña, de onde che ven a ti? É unha cuestión máis de afición, de paixón, como é? Pois empezou sendo por supervivencia, porque aos 18 anos cando sales de casa, a veces tocache compartir piso con xente máis nova que a ti, e alguén ten que meterse na cociña se non queremos comer todos os días, eu que sei, macarrós con tomate, sabes? Pois pero foi todo por pura supervivencia. Digo eu que para empezar cociñando no piso de estudiantes, carallo, como aprendiches, non? Sí, pero porque eu son moi preguntón. O Anxo pode hecho decir. Moi ben, fillo. O pijama hai que cambiarlo cando faga falta. As cousas dos pais modernos en 45. Ahora dentro de un rato igual vimos un cu, pero bueno, xa alguén o pixelará. Bueno, xa despois o editamos. Bueno, e entón eso, que ese concepto de supervivencia levouche a disfrutar todavía máis da cociña e agora é que lle pegas, pero vamos, cando montas o restaurante? Eso deixamos a profesionales como Anxo, No, que non o monte que vive moi ben. Que non o monte que vive moi ben. Eu cociño o que quero, cando quero, e para a xente que quero, entonces non teño problema. Bueno, e dende a distancia, porque é algo que me parece fascinante de ti, non? A pesares de estar alá en Castellón, a pesares de todo eso, na distancia véxote como un grandísimo defensor desta terra e do que se fai aquí, moi defensor, e eu persoalmente é algo que admiro e aprecio moito, e especialmente ademais con esta, a túa terra, Trives, Manzanera, bueno, a terra da montaña de Ourense, non? E dende a distancia, como estás vendo a cociña de Galicia? A verdade é que vexo que últimamente, xa non sei se por a zona que me toca, que é Trives, Manzaneda, vexo como que está ganando bastante importancia. Enzo, xa non podes ahora en pelota salir aquí, fillo. No. Que nos multan a todos, Isto é pornografía infantil. Ahora vou, fillo. Sí, fillo. Vale, rei. Perdón. Nada. Isto é o bonito do vivo e o directo, coño, que estamos vendo as cousas como era cada unha a súa casa, non? O que che decía é que xa non sei se é porque eu o que máis vivo é a zona de Trives, que na que nos movemos, pero sí que estou vendo que está collendo bastante auxe, está saindo en medios, está che dando visibilidade, sobre todo por estes dous fenómenos que temos aquí, un é arriba e outro é abaixo, que están movendo, están facendo as cousas moi ben. Bueno, me está preguntando a xente, porque isto, como sabes, é un live, entón a xente está preguntando por aí, e bueno, aí temos a Arancha, que é unha admiradora absoluta dos teus arroces. E eso, eu tamén o son, máis da túa obsesión polas tortillas. Contanos un pouquiño. O que pasa é que eu, cando collo con algo, son moi obsesivo, e hasta que non consigo que me salga ben, non paro. E os arroces, estando na zona de arroces, evidentemente, os meus fillos son valencianos, pois teño que facer yo arroz casi todos os domingos. E a poder de facer ensayo e error, pois van salindo. Pero aparte, te pegas uns paellotes, pero pa cantos. Porque... Home, a máis grande que fixo... No, pero teso que ves a pota moi grande, pero esos aí non saben comer. E aquí en Galicia a pota grande é pa moitos. E ali pota grande, botalle un... nada, non é para 3. Unha pota así grande para 3.
Xa me acabas de deixar co cubo aire, porque encima que tes razón, tío. No, é que teño razón, é que teño Nos ponemos unha razón. paella como a roda dun camión, pero ao final só botamos 1 kilo de arroz. Claro. Entonces, claro, tú tamén, para moitos máis de 10 tampouco dá. Pero é moi interesante seguirte porque a verdade é que un aprende de verdade como facer ben un arroz, que moitas veces non é un deses pratos, eu sempre digo que é un deses pratos. En Galicia non hai moitos sitios onde comer un bo arroz ben feito, non digo unha paella xa, non? Sino calquer tipo de arroz, traballar o arroz eu creo que non é nada fácil, coller o punto, coller esa man de facer un bo arroz, pero si é certo que cos publicacións de Víctor apréndese moitísimo, de verdade. E o das tortillas, contame das tortillas, que tes aí unha obsesión que xa tes un clube de fans montado alrededor das tortillas. Tes o clube da tortilla. O das tortillas ven porque en redes sociales, supoño que os tres saberedes, que hai platos que por que sea fanse virales. E a tortilla cruda, estilo, xa non vou decirve tanto porque non chego a eso, pero as tortillas que estén un pouco crudas tuveron unha época que se fixeron moi virales. E tú poñías o hashtag tortilla e só por eso xa tiñas 1000 visualizacións, por exemplo. Ajá. E a partir de aí... E a partir de aí hai que comer tortilla todos os viernes. Non hai outra. Bueno, por que quería unir a estos tres elementos nesta conversación? Porque, bueno, pois, como xornalista teño que tirar un pouco para coller algunha exclusiva e algo, non? E eu sei que fai tempo que hai unha serie de xuntanzas ocultas, xuntanzas privadas de algo que están liando por esa terra de Manzaneda e Tribes e por aí. E estos tres andan por aí seguro. Quen vai a soltar a galiña? Por favor. Vamos a ser educados e vamos a deixar que fale Xiana. O de Castellón, que é o que marroxa. O de Castellón. Xa empezamos a pasarnos a pelota. Vamos a deixar que fale Xiana, que leva un rato do inte. Pois É verdade, Xiana. Xiana, contanos, en que andades preparando? Cuidado que os habla vuestra presidenta, Cuidado, Pois andamos mirando de xuntarnos entre varios empresarios hosteleros e gastronómicos, como digo eu. Despois temos influencers de fama mundial, como o caso de Víctor. Temos unha diseñadora gráfica. Bueno, a xente de aquí que decidimos quedarnos aquí e tirar por isto. A Víctor contámoslo como se quedara aquí, igualmente. E decidimos xuntarnos pues, para mirar de facer cousas para darnos a ver, darnos a conocer, que a xente conozca isto, que veña, que disfrute tanto da comida como dos hoteles, do viño, das castañas, da mel, etcétera, dos shiitakes que están ahora aquí en Tribes tamén. Entonces, bueno, pues decidimos xuntarnos entre todos, poñernos de acordo e mirar de organizar cousiñas. Eu que coñezo a Anxo e a Xiana, isto é parte, e creo que podo decirlo con tranquilidade deste xeito, non? Do soño que tiñan dende un principio tanto un como outro de facer en Tribes, non? E que é tan difícil, non? O de xuntarse a xente, de feito aquel blog tri famoso do que falábamos antes, Anxo, naceu un pouco desa idea, non? De xuntar a xente con actitudes, con gañas, que estabades facendo cousas aí e contarlle, oye, que estamos aquí, que existimos, que temos todo isto, non? É un pouco o que pode ser a culminación daquilo que temos falado tantas e tantas veces sentados tomándonos un viño aí, non? De que o rural existe, de que no rural podese vivir, de que para min a mellor vida que existe é rural. É o que falábamos antes, salimos á calle, falamos co veciño, que che fan falta uns huevos dachos o veciño, que che fan falta unha botella de viño, que che fai falta, eu que sei. Mira, cando estaba en Barcelona, que a calle ni di hola, para mí era cosas máis tristes que podo ver nesta vida. Pero, Anxo, estábamos perdendo un poquinho a túa comunicación, non sei se era tema do sinal ou que era. A ver, fálanos. A ver ahora. A ver ahora, volvo a repetir esa última parte que estaba chea de paixón, por favor.
as cousas máis tristes que nos pode pasar ao pueblo é levarnos por unha ciudad por a porta da casa, decir hola, buenos días, decir hola, buenas tardes, saludar a xente que ni Dios te conteste. Son as cousas máis tristes que nos pode pasar a cualquiera de nós. Aquí sales días, que tal, que faz, hola. Sí, que nos está fallando un poquinho a comunicación, está como fallando un pouco o sinal, concretamente o teu, Anxo. Non sei si acaso colga e volve a chamarme ti, para ver si conseguimos recuperar un poquinho mellor ese sinal. Bueno, realmente... Dalle, a ver, ti colga e ahora volvemos a incorporar a Anxo a ver si conseguimos que o sinal vaya un poquinho mellor. A ver, ahí está, vamos a agregarlo. No sé qué pasa ahora mismo, que no me deixa agregarlo. A ver ahora si podemos. Bueno, mientras tanto, vos imagino que compartides perfectamente a mensaxe que estaba dicindo Anxo, non? Do que queredes poñer en valor o que se está facendo no rural e o que estades conseguindo, non? Claro, sí, claro, a presidenta, por favor. Sí, eu estou totalmente de acordo. Nos aquí temos a suerte xa de ter unha paisaxe que se vende sola porque é impresionante. Temos a suerte de ter produtos de primeira calidade, a bica de Tribes, o viño, os embutidos, as setas de Shiitake Tribes, que por cierto están buenísimas, a mel, a carne, a castaña. Temos produtos boísimos, temos xente que os prepara estupendamente, como temos aquí a Angelito. Eu sinto, verdad? Angelito, xa me dixe. É Angelito de todas as veces, Dios. Sí. Entonces, nós o que queremos facer é invitar a xente a que veña e darlle a conocer isto. Oye, e a conocernos a nós. Alguén tiña que facer a pregunta e a fixo Miguel González Quintela. E que apoio recibides do Concello de Tribes ou dos concellos da zona por esta iniciativa? A ver, nós estamos en proceso de formación. Queremos facer unha asociación, bueno, para que o traballo sea serio, bueno, facer as cousas como hai que facelas, que non sea unha chuminada. Efectivamente, ¿no? Aí está, entonces, esta é a miña xiana, aí está. Nos o que fixemos, como a asociación pretende ser do Macizo Central Ourensán, e como a xente que estamos involucradas somos dos concellos de Manzaneda, Tribes e Chandrexa, nos o que fixemos foi falar con todos os alcaldes da zona, incluindo o de San Juan de Río, porque San Juan de Río está aquí ao lado e, aunque non sea Macizo Central, pois tamén forma parte de nós. Está claro, está claro. Entonces, pois falamos con todos os alcaldes, cada un díxonos o que quixo, o que nos podía ofrecer. E agora, pois, estamos pendientes, íbamos ter unha reunión o viernes da alerta sanitaria, entonces, pois, estamos pendientes desa reunión para falar un pouco este tema e decidir o que nos ofrece cada un e decidir como facedes, non? Onde nos quedamos, claro. E un influencer como Bicocinillas, como ve as cousas dende esta distancia, precisamente, do que é unha iniciativa como esta, ver que se xa tan difícil. O sea, eu sempre son dos que creo que cando un escoita esta iniciativa, o primeiro que lle ten que pasar a un pola cabeza é apuntarse a eso, non? É dicir, oye, eu quero participar, non? Pero aquí parece que é ao revés. Que nos pasa? Pois eu non sei o que pasa. Bueno, dices desde a distancia, realmente hoxe en día, como estamos na época da conectividade, que solemos decir, a distancia en verdad minimízase, porque
cada vez que hai que comunicar algo, Xiana ou me envía un audio, ou me envía un vídeo, estou igual tanto o día como se estuvera aí, de todos os temas que se están facendo da asociación. O de que a xente non se arrime non está del todo claro, porque ahora que as novas xeracións como Anxo, Xiana, a xente sí que quere que isto vaya para arriba. Claro, non quere que o rural desaparezca. Eso sí. Queremos que falemos de nós, que sepan todo o bon que teñen que ofrecer, sobre todo eles, eu non teño moito que ofrecer, máis que ideas e ao mellor dar un pouco de visualización, non podo aportar moito máis. Pero bueno, arrimando todo o ombro, creo que se pode sacar algo bastante interesante. E sobre todo que eso, que o rural non desaparezca e non seamos invisibles para todo o resto, porque temos moitísimo que aportar, como les din. Querido Víctor, esta semana gustaríame, esta semana que ven, chamarte, pero para o comer e falar de Si Radio, para facerche unha entrevista máis persoal, máis dando un repasiño por todas esas tolemias que pasan pola túa cabeza, pero tiña moitas ganas de unirte a esta conversa hoxe para que porque ten moito que ver, non? Ter estas dúas persoas aquí e eu xa expresei o que para min coñecer a Xiana e a Anxo, pero creo que ti tiñas outra aportación fantástica que facer de ver como te queres unir, incluso estando, como estás en Castellón, a todas estas iniciativas de xente como eles que queren apostar polo rural a tope, non? E tiña ganas, ainda por riba de máis, de poñerte cara en persoa, non? Así que esta semana falaremos, ti máis eu, vale? Por suposto, estou a túa inteira disposición. De feito, esta semana creo que non teño nada que salir. Non teño ningún plan fora. O sea, que estou en casa esperando que me chamen. Será seguramente o día máis interesante de toda a miña semana. Bueno, hombre, seguro que tes moitas cosas. Tendo aí os fillos, seguro que tes cousas moitas máis interesantes que... Sí, pero xa están medio criados, a verdade que se atende solo. Porque mira, este rapaz que teño aí na bañera esperándome debe estar máis arrugado con a pasa e non dice nada. Oye, vamos a darle outro aplauso a Víctor antes de despedirnos del. Un aplauso. Víctor, de verdade, moitísimas gracias por estar con nós e falamos estes días, vale? Moitísimas gracias a vos por contar conmigo. Meterme como grupo con estos dous cracks. Un abrazo forte para todos. Escoita, cuelga tú. Cuelgo yo. Vale, cuelgo yo, venga, va. Chao, chao. Un abrazo. Bueno, rapaces, mentras despedimos a Víctor, ides a permitirme que faga unha conexión un momentiño, non vos vallades, vale? Me gustaría que estiverades con nós porque no Comer e Falar Live queremos ter tamén certa pois acceder un pouco a información do que está ocorrendo polo mundo en toda esta situación na que estamos, vale? E imos a viaxar un momento ata Italia, vale? Permitideme intentar a conexión coa nosa invitada, vale? Podedes vos tamén facer as vosas preguntas se queredes, vale? Creo que xa temos aquí conectada, vamos a intentar agregar a conversa con nós. Viaxamos ata Italia, unha, se non me equivoco, galega que está en Milán neste caso, agora nos aclarará mellor. A ver. Hola, María, como estás? Hola a todos, que tal, todas? Benvida a este Comer e Falar Live, como estás? Moi ben, e vos? Que ben o pasades, Bueno, intentámoslo polo menos, non? Tens un programa ben simpático. María, contame, ti estás en Milán, pode ser? Sí, estou en Milán. Bueno, en un pueblo cerca de Milán, pero en Milán, a media hora do centro. Ti de Sabadell non eres, non? De onde eres? Eu son de Melide, seguro que conocedes Melide. Perfectamente. Teño que agradecer, María, se me permites, a Concha de Casa Longos, que foi a que me puxo en contacto contigo, precisamente. Un poquinho, Concha, sí, que é unha amiga de toda a vida, unha veciña de toda a vida, unha gran persona. Estate chamando guapa aí, Sí, non vexo, que non estou conectada. Non te preocupes. Eu vouche contando un pouco. Queríamos coñecer, bueno, ti eres xornalista tamén, non? Eres? Eres xornalista? Sí, exactamente. E ti, que é que estás facendo aí un pouco en Italia? Traballas nos medios? Como que estás? Eu vivo aquí desde fai xa máis de 30 anos, o sea, eu levo máis tempo aquí que en Galicia. Que en Galicia, non? Estuve traballando en unha revista de Agostini que cerrou cando chegou a crisis económica, esa do 2008. E agora traballo desde a casa. Por suerte temos estos medios sociales, puiden seguir traballando, pero bueno, non se gana nada. O que gano facendo traducións ou cousas así, arreglándome. Non que teño un marido. Ti tes un programa no que aproveitas tamén o Skype e todo eso, non? Sí, eu, bueno, teño moitos programas, teño 3 programas en unha radio, Ajá, non, contanos.
teño 3 programas en unha radio de aquí, desta zona de Milán, en italiano. Ajá. E despois eu teño unha páxina en Facebook que administro que é dedicada a América Latina. Ajá. Teño porque aquí hai moitísimos latinoamericanos, teño un grupo de amigos de fai moitos anos, traballo para eles e con eles, en esa páxina suelo facer entrevistas vídeo, e uso Skype para facelas. Bueno, pois mira, nós aquí tamén o aproveitamos. Di que grazas, Concha, aí quería chegar un pouco para falar contigo precisamente, porque Concha di que moitísimas grazas pola túa axuda e información. Ti xa lle fuches avisando a túa xente de que isto iba a pasar, verdad? Sí, a ver, sin ser médico, eu tampouco quero entrar en temas médicos. Sí, por suposto. Porque eso está todo ainda demasiado, todo o mundo incierto. E, como digo eu, este virus está en working in progress, porque un día din unha cousa e o día seguinte din outra. E xa fai un mes, bueno, aquí estamos en cuarentena no norte de Italia, entramos en cuarentena fai un mes. Ajá. Toda Italia fai 2 semanas. Nos onte cumplimos 2 semanas de encerro. Que era algo que o mellor había que facer moito antes. Eu xa avisei as miñas amigas, a miña familia, de que isto iba a pasar no resto de Europa, porque se chegou desde China, imagínate, non tienen idea de que podía ser unha pandemia. De feito, declararon fai pouco, pero que iba a ser inevitable. Porque que pasou? A ver, houve un partido de fútbol. Aquí xa había un foco grande, en Milán, bueno, en outras pequenas zonas de por aquí. Houve un partido de fútbol que, a ver, eu non sei moito de fútbol, Atalanta-Valencia. Atalanta-Valencia. Sí. Había 50.000 personas aquí en Milán. Bueno. E, de feito, os focos peores, ahora están, onde están pasando peor en Bérgamo e en Valencia. Correcto. O sea, eso... Correcto. Aí foi a cuestión. Entonces non souperon prevenir a cousa, non souperon ver que eso había que cortalo. De feito, os partidos de fútbol, os futbolistas seguiron xogando tamén, claro, cos estados cerrados, pero agora hai un montón de futbolistas infectados. E agora sí que pararon o fútbol. En fin, foi todo feito bastante mal, lentamente, un día decían unha cousa, o día seguinte decían outra, e o mismo libreto, o mismo papel está pasando aí, agora, idéntico. María, hai unha cuestión que a mí me chama especialmente a atención. Nos, con esta conexión queríamos facer contigo, precisamente, queríamos esa fotografía túa, non? Do que está pasando aí en Italia, de como estás vendo, non? Non buscamos cuestións de opinións expertas, sino opinións de persoas que viven algo e o ven ao seu redor, non? Cando analizamos os datos do coronavirus, vemos que o ranking, non? Os 3 primeiros postos agora mesmo están ocupados por Italia, Holanda e España, vale? En proporción, España estaría o terceiro, non? Pero me chama a atención de por que de todos os países do mundo afectados polo coronavirus, aparte de China, que é o foco inicial, por que Italia se convirte nesa bomba de reloxería? Isto non sabe nadie, non entendemos, non hai unha explicación lógica, de momento non nos lo din. Sabes que pasa? Que, a ver, todo isto chegou... aquí hai moitos chinos, desde logo. Isto pasou no fin de ano chinés. Efectivamente. Que a xente vai alá para pasar o fin de ano, que é unha festa importante para eles, e tamén volve. Eu non sei, a verdade é que nunca nos dixeron quen foi, cal foi o caso cero, e por como chegou. O caso é que chegou. O mundo está completamente globalizado, o sea, si houve outras epidemias na Edad Media, durante a Primeira Guerra Mundial, sin ter os avións que temos agora de volos baratos, imagínate porque non iba a pasar agora. A maior razón, estamos sempre en movimento e os virus móvense con nós. Tampouco creo que sea moi importante entender por que chegou, que no trouxo, como foi. Non, claro. Neste momento temos que focalizar o plantexo, desde a perspectiva de, mira, esta semana falábamos, por exemplo,
con unha persoa que estaba en Noruega, con un cociñeiro que estaba en Noruega, falábamos con un cociñeiro que estaba en Australia, tiña unha sensación de que, como no caso do Reino Unido, non? Que eu agardo que nestos días, sinceramente, vendo un pouco como está evolucionando todo, eu vexo no horizonte de que vai haber un repunte que incluso non sei se pasará por riba dos outros no Reino Unido, por exemplo, non? Por esa relaxación previa ante todo isto, non? E vexo que hai moitos países do mundo que hai unha relaxación previa, vendo os precedentes que teñen en países como España, como Italia, curiosa, non? Quero dicir que isto casi parece como que acaba de comezar aquí, pero que ollo o que está por vir, non? Dá a sensación de que incluso os propios gobernantes tampouco toman moi en serio todo isto, non? A ver, a verdade é que hai que poñerse un pouco na situación deles. Eu entendo que nós non somos China, non estamos afeitos a obedecer. Sí. Aquí, en Occidente, non estamos afeitos, está ben non ter que obedecer a todo. Pero eso píllanos desprevenidos en este tipo de cousas, porque que un goberno un día che diga aquí cerrase todo e non sale nadie, as empresas cerran, imagínate o que están facendo os empresarios os industriales, o sea, empuxando para que eso non pase, hai presión por todas partes. Ademais, dille a xente que de repente ten que quedar na casa, que non saben o que vai pasar mañá, xente que está afeita a... Nós estamos afeitos a facer agora, a traballar, a ser activos, a facer sempre algo, quedar sin facer nada na casa. Imagínate que cando chegou, por exemplo, eu penso moitas veces, cando nos dixeron que había que deixar de fumar nos restaurantes e nos bares, sí. Que pasou? Que pasou? De todo. En Italia houve protestas por todas partes, en España tamén, en Galicia tamén, acórdome perfectamente. Foi un desastre total, que os dos restaurantes tiñan medo que a xente non volvera máis ali, bueno, houve protestas por unha lei europea que era deixade de fumar diante da xente, no medio da xente, en os sitios cerrados. Imagínate decirlle ás persoas non salgades máis da casa. Acabouse, e non sabemos ni siquiera cando volvemos a salir. É normal que os que mandan digan, hostia, isto, aquí vamos a comer vivos. Entonces foron dicindo as cousas pouco a pouco, a veces engañándonos tamén, os mesmos médicos, aquí en Italia ao principio, había médicos que decían, isto non é máis que unha gripe. Claro. Que lle pode afectar a persoas maiores, pero hai xente que morre de gripe tuveron que pedir disculpas despois, deron mala información. O que pasa que non querían tamén, por un lado, que a xente fora a comprar mascarillas todos xuntos, porque íbanse a agotar e quedaba o personal sanitario sin elas, que foi o que pasou. Este tamén é un dos motivos polo que non nos dixeron todo así de repente. Porque así como a xente foi a comprar comida, igual foron a correr a comprar mascarillas, a comprar gel desinfectante. Exactamente o que pasou, o que está pasando ahora en España, que eu xa avisei a quen conozo de que eso iba a pasar. Claro. Exactamente pasou así. Entón, a ver, volvendo ao tema, creo que tomaron a decisión política de decir aquí acabouse, sabendo como somos, que non somos obedientes, está ben non selo sempre, pero eso ten que ser difícil de tomar a decisión. O que pasa que agora, se ti estás vendo que Italia, que está aquí pegada, e sabendo que pequeno o mundo, non está seguindo, non me podes cerrar as universidades de Madrid, as escolas, e non cerrar Madrid. Claro. Ese foi o primeiro error. Porque a xente o que fai é marchar. A xente escapa, é normal. Aquí tamén escaparon. Cerraron Milán e o día que a noticia soupose antes de que o goberno o fixera oficial, escapouse esa noticia e a xente que fixo foi coller os últimos trenes que había do día. A noticia tiña que salir, según eles, pola noite, cando xa era difícil viaxar. Pero así non conseguiron cerrar a epidemia no norte e agora tamén hai xente no sur que está afectada. Claro. Eso é... A mí o que me dá pena é que non viran a experiencia italiana, que estamos tan cerquiña. Claro. Madrid había que cerrala toda, non cerrar as escuelas e deixar uns días para que a xente se desparramara por todo o país, sabendo que todos teñen segundas casas ou familias
ou que hai estudiantes que eran de fora de Madrid, o que pasou, exactamente o que pasou. E esas cousas sí que son imperdonables. Bueno, está dicindo aquí, por exemplo, xente que comenta no live, bueno, que hemos subestimado absolutamente todo, é certo, porque cando estás vendo algo nunha pantalla, estás vendo todos os días, oye, que ven isto, si é certo. A ver, eu estes días tomei a decisión e ademais incluso cabreime vendo un pouco o que comenta a xente nas redes, non? Porque ao final estamos, claro, eu entendo que estamos nunha situación na que o máis fácil é botarlle a culpa a alguén, non? Entón, estamos todos botando pestes contra os políticos, contra tal. Mira, eu de momento non me quero poñer na pel de quen toma decisións, podo estar preocupado por como se toman algunhas decisións, teño que, para min, valorarlo como cidadán, como persoa, valorar si creo que isto é así ou non, pero non podo estar botando continuamente fume pola boca, non? O sea, estamos nun momento no que realmente temos que, primeiro, antes de todo, sobre todo e por riba de todo, cumplir co que se nos manda. Despois teremos tempo para montar en cólera, para tomar decisións sobre os políticos e sobre quen sexa, pero o que non podemos estar botando pestes pola boca e despois saltándonos as normas. Entón, creo que temos que empezar a relaxar ese discurso de estar continuamente sacando cuestións políticas a relucir que non levan a ninguna parte, vale? Si queremos tomalo como patio de veciñas e protestar todos, pois vale. A ver, este non é o momento. Este non é o momento. Ahora xa está claro que o que está pasando non é o momento, pero despois sí, home, terán que rodar cabezas, ten que ser. Ahora non lle botamos a culpa, centrémonos en que temos que estar na casa, que é a única solución para romperlle a cadena ao virus, é a única solución. Xa se fixeron en outros tempos cordóns sanitarios, e non pasa nada, o sea, é difícil afrontalo, non ves, o futuro está sempre máis difuminado, e o ser humano tende a vivir pensando no futuro, no mañán. E agora non hai programas, non dis quedo cos amigos para o sábado, ou o ano que ven vou de vacacións a este sitio. Estamos en esa incertidumbre de que non sabes o que vai pasar mañán, e iso é difícil de levar para as persoas. Pero, de momento, hai que centrarnos todos, políticos, dereitas, izquierdas, todos, en acabar con isto. E despois xa poñeremos as cousas no seu sitio. Efectivamente. Creo que... A verdade é que me gusta escoitar esa mensaxe pola túa parte dunha compañera, dunha profesional, dunha persona que está vivindo directamente o que está ocorrendo nun país como Italia, que debería servirnos como exemplo nese aspecto. Oiche, sigo tan pancha, levamos 2 semanas. Sí. Marido, fillo, unha cadeliña tamén, levamos 2 semanas aquí metidos, eu sigo traballando, porque por suerte xa estaba feita, porque xa che digo, desde que cerrou a revista levaba tempo traballando desde a casa, pero son experiencias que intento vivir como algo positivo, o sea, é un momento de... Estamos dicindo hai que parar, hai que interiorizar, hai que volverse a dedicar ás cousas que o mellor antes non vías. Eu non sei, por exemplo, decirxe, hoxe con meu marido fixemos a limpieza, xa facía tempo que non facíamos a limpieza xuntos. Aí sí que non se pode escapar ningún, Parece que non, pero esas son cousas que vai te saber, o mellor de aquí ou salen moitos divorcios ou salen moitos fillos. Pois mira, encántame quedarme con eso de que igual salen moitos fillos, non? Que eso é o bonito. Eu decía... Dentro de 9 meses sabrémoslo. Efectivamente. Baby boom. E sobre todo, esperemos que haya sitio no hospital. Tamén che digo. Porque este é o problema máis gordo, o sea, ademais de saber que eu podo poñer en peligro a vida dos demais a miña, estamos dando moitísimo traballo aos hospitales. Os hospitales italianos, sobre todo no norte, son moi bons, tiñan moitas UCIs, está todo saturado desde o principio, non hai onde meter a xente, non hai ni siquiera onde incinerar a xente que está morrendo. Están mandando a xente de Bérgamo a incinerar a outras cidades, a outras rexións, o sea, estamos creando un tapón en cousas que teñen que seguir funcionando, porque se eu agora teño un infarto ou teño un accidente, non teño onde parar. Nada. E a vida de todos nós sigue como era antes. Eso é moi grave, moi triste, é moi grave. Por eso temos que estar quietiños e obedecer que
somos moi lerchos, e hai que obedecer de vez en cando. Vou dicir unha cousa, acabame de asustar, porque acaba de soar o timbre da miña casa. E logo? Non sei para que timbran. É o coronavirus. Igual sí, non vou abrir por si acaso, vale? Bueno, mira, que queres? estaba dicindo Pedro Lalo aí que cando estabas contando de que estabas desfacendo a limpeza ti máis o teu marido, e dice a súa muller que o seu si escapa. Sí. Pero moito non pode escapar, que non podes salir Digo, da cama. xa non sei como se cerrará. Bueno, querida María, moitísimas grazas por estar connosco, por este ratiño con nos aquí. Si te parece, seguiremos en contacto, calquer cousa que podamos falar contigo, pois será un verdadeiro placer. Cando queiras, estou sempre enchufada a rede, non hai ningún problema, cando queirades. Pero oiches, quero decir eso, que moito ánimo, que van a, seguro, en un ano máis ou menos haberá vacuna. Po ano que ven pode representarse este virus, pero está en formas diferentes. Vámonos a facer inmunes, seguro, xa sabemos de que vai a cousa. Agora tamén van a chegar xa mascarillas porque se están producindo. Aquí cerraron xa todas as industrias, todo. A partir de mañán, nada, solamente farmacias, supermercados van a quedar abertos. Eso, moitísimas gracias tamén a xente que está traballando, por suposto, os profesionales sanitarios, que son, bueno, aquí están incluso morrendo, e a xente que tamén traballa nos supermercados, que son os que nos dan de comer, os que traballan ca alimentación. Os que nos dan de comer os que non elexiron esa profesión por vocación e atopáronse en que son a salvación nosa, porque se non sacan tamén a comida, te imagínate. Así que, para eles, a verdad, chapó, eu estou super admirada tanto aquí como alá, e xente que está pandando con todo. Espero que xa tamén fagan mascarillas para eles e protección, aínda que non vos guste, aínda que sea incómoda, hai que poñela, porque non se sabe se o virus está no aire moito tempo ou pouco tempo. Que veñan a conocer esta maravilla que, como digo eu, como lle puxen ahora o cu do mundo a mano dereita, que estamos orgullosos de vivir no cu do mundo, que isto é o mellor que existe, que veñan a respirar aire puro. Xiana, graciñas de verdade, por estar aquí. Gracias a ti. Angelito, un placer verte. Vai colgando ti xa, Xiana. Resistiremos. Aquí estamos. Que decirche, pois... Eu, si me deixas medio minuto... Adiante. Vale. Darlle moito ánimo a Bego, que creo que hoxe hubo... A parte de todo o que estamos sufrindo destes días, hubo unha pedrada e unha chuvia inmensa en Berín. Ao local medio entrou ya auga, dice que non sabía como estaba, iba a mirar a ver como estaba. Creo que non hubo moita perda, pero un bico moi grande, perla. Pois Bego, falaremos con ela estos días tamén, que nos conte un pouco como, bueno, coñecela un poquinho mellor, a Bego de Berín. Anxo, hai unha frase moi bonita que di: contigo comezou todo. Pois así foi, e é un placer terte aquí, terte como amigo, que a xente poda coñecerte un poquinho mellor, e cando isto remate, ireime aí a tomarme unhas maniñas guisadas do hostal de la viuda cun Xiana, pareceche? Perfectísimo, xa sabe que 306 está aí para ti. E por o resto nada, mira, pois moito ánimo a todos os compañeiros que estamos sufrindo, porque realmente estamos sufrindo, porque isto non é nada fácil. Moito saludos, verte, e bicos, e abrazos, e todo o que faga falta. Anxo, que se te quere moito, Moitas gracias, José. E a todos e a todas vos, grazas por estar aí, por estar un ratiño con nós, por escoitar este tempo de radio facebookiana, en este Facebook Live. Voltamos mañán con máis cousas, xa vos iremos contando. Nada, disfrutade a tope de toda a xente que tedes ao vosso lado, e que destas saímos xuntos. Bueno, di chao, Anxo. Chao, chao. Chao a todos, gracias a todos e a todas.